O Mareantes Rugby Club quere volver a teñir a cidade de Pontevedra de verde no Festival San Patricio. Este evento, que celebra a súa novena edición, busca difundir o rugby na Boa Vila e achegar a todos os pontevedreses a cultura irlandesa. El año pasado se despacharon más de 4.000 litros de cerveza y se vendieron más de 7.000 tapas de comida. La idea de este año es volver a teñir la ciudad de verde, volver a teñir la ciudad de rugby y sobre todo que sea un ambiente lúdico, festivo y social para que todos los ciudadanos puedan disfrutar de la fiesta, disfrutar del rugby y sobre todo disfrutar de una cultura como es la irlandesa, que estas fechas pues está bastante de moda, ¿no? O festival levarase a cabo nunha carpa situada na Praza de España, na que non faltarán diversos tipos de cervexa e unha gran oferta gastronómica. Os prezos manteranse con respecto ao ano pasado e irán dende os 2 euros ata os 5, que será o prezo da tapa que ofrecerá o cociñeiro Pepe Solla. A tapa de Solla, que este año es pollo con mole, ao precio de 5 euros, que bueno, es un precio bastante asequible para el nivel culinario que todos sabemos que tiene un chef estrella Michelin como es Pepe Solla, y que bueno, acercar un poco también esa comida gourmet que no todos los días tenemos, o no todos, yo al menos no, la posibilidad de probar todos los días, pues oye, probarlo en la fiesta por un precio de 5 euros, ¿no? O club pretende difundir así o deporte na cidade e recadar fondos para facer fronte aos gastos derivados da súa actividade. Es el objetivo fundamental, ¿no? Además de difundir el rugby, pues difundir un poco la ciudad de Pontevedra como lugar turístico, como enclave, como capital de provincia que somos, pues para que todos se puedan acercar y sean más conocida. O horario da carpa será ininterrompido dende as 12 da mañá ata as 12 da noite. Seis xornadas de festa nas que tampouco faltará a música. Cada día haberá dous pases a cargo de grupos locais cos que se pretende unificar a cultura irlandesa coa pontevedresa.